87 anos. Xa son anos, Ainda fui ensaiar o outro día e vou tocar o domingo no, este domingo non, o día 8. Vou tocar cun coro de Pontevedra. Pois miña mãe chamábase Palmira. Eu son fillo de solteira. E meus abuelos, a miña abuela chamábase Florentina. E meu abuelo Vicente Campos. E meu pai, cando me tuvo a min, foi cando empezou foi no 34. Cando había a revolución aquí e marchou para Montevideo. Claro, despois non podía vir. Non podía vir miña nai quedou aquí co crío ao lombo. Pero, bueno, coa familia eu moi ben, coa familia deles moi ben, cos tíos, cos irmãos deles moi ben, todo, moi ben. E onde foi a escuela? Aquí? Aquí en Forcarei. Tiñamos vacas e tiñamos minas, había aí na Ariosa, había unhas minas de estaño, que eu ainda fun alguna vez a lavar a terra, daquela despois da guerra. Despois da guerra iba xente aí a lavar a terra e sempre sacaban algo de mineral dele. E así foi a historia. Pois empecé a traballar, primeramente fui un monaguillo. Axudaba a avisar a un cura que era moi velliño. E despois collín moita amistad cun sobrinho dele, que era o jefe de Insidesa, en Asturias. E foi que me levou para lá despois, a Asturias. Eu puxera aquí, eu aprendi o oficio de reloxeiro, aquí na estrada. Pero claro, puxen aquí relojería en Forcarei, pero non era nada. E foi cando marchou xente para Venezuela, para Francia, para Suiza, para todo. E aquí isto quedaban 4 mulleres aí con 4 fillos e 4 vacas, e aquí non había nada. Entón marchei para lá, para Asturias. E alá botei 50 anos. 50 anos, casouse alá? Non, caseime aquí en San Marcos. Comecei aquí porque eu toquei 5 anos no Changüí. Isto foi no ano 54. E onde aprendeu o acordeón? Eu aprendi primeiramente, o primeiro profesor que tuve foi Bastos de Vigo, un fenómeno. O segundo foi o fillo de Chaval, de Vigo, de Chapela. Pero iba a Bouzas, alá no tranvía, que botaba unha hora no camiño para lá e outra hora para cá, un caso. Despois vim para Pontevedra. Para Pontevedra doume clases dun Agustín Esteves, que era organista da Catedral Santa María. Eso iba a clases de acordeón 3 días a semana. Despois iba a clases a solfeo a artes oficios, que daba clases ali o irmão, que chamaban Titón, que era o socio de Dosiño, o sogro de Diosiño. Titón tiña un bar en Pontevedra, que era Bar Titón ou Casa Titón. Pero daba clases en artes oficios. Despois iba con segunda, o apellido xa non me acordo, coa muller de Poceiro. Os outros días que estaba libre. Claro, diría eu daquela 13 anos ou unha cousa así. Aos 14 anos fui para Barcelona. Tiña un tío alá. Estuve 6 meses ali, no Instituto Mozart de Barcelona. E ali aprendí moito, ali era moi bo profesor. Dábame clases un chico que fora campeón de España, campeón de España, Joaquín Gomar. Estaba moi ben, despois morreu, doulle unha cousa á cabeza e morreu. Claro, pues ali botamos 6 meses e meu tío colleu obras alá en San Felipe de Serra, ali en Cabrera de Mataró. Despois ainda fun para Vitoria. E ali tamén me dou clases o director da banda municipal de Vitoria, Roberto Rodríguez. Moi ben tamén, me enseñaba moi ben. E despois xa non sei se fun a máis sitios.
Orfeo, comedor Orfeo, Rogelio Groba. Non tes oído del? Era o director da banda de música da Coruña, que era de Puentareas. E dome tamén o director da banda da Estrada, don Enrique, non sei que, don Enrique Casas, non me acordo xa como se chamaba. Dome Armonía. Eu aproveitaba todo. Fixeron unha prueba o viernes e o sábado xa vou tocar. A Madrigal, era a Orquesta Madrigal, despois toquei na Casa Blanca, despois toquei na Gran Palace, toquei na Boris Cine, nos Centauros, despois formámonos un grupo que se chamaban os Cántaros. Despois fomos facer bodas a outro sitio, chamábanse os Galas, Galicia e Asturias, porque había a mitad de Galicia e a mitad de Asturias. Os Galas. E despois, cos Galas xa me retirei, foi cando puxe unha casa de instrumentos musicales, e se acabou todo xa. Estudiei a batería tamén ali en Asturias, era o acordeón, toquei no 2 anos. Despois foi cando o acordeón baixou, eu tiña moita intuición para a batería. E foi unha clase de batería e estuve tocando na orquesta 15 anos a batería. E acompañei a moitos artistas, a Machín, Tony Machín, a Salomé, a Adriángela, a Karina, a Dolalá, como chamaban aquela, Maciel, Julio Iglesias, todos bueno. Toquei a batería nun cabaré, ali a ver, botei 4 anos tocando no cabaré. Ás 11 da noite salía ás 4 da mañán. E outro día abrí a relojería. E quen cantaba? Quen cantaba? Cantaban as artistas, as chicas que iban ali, que estaban de alterne, non sabes? Tocábamos un pianista, un batería, un saxofón e un trompeta, éramos 4. Moi ben, ali ganaba 400 pesetas diarias. O domingo iba a tocar a Soutelo, e os días de feira. Era o baile o domingo, a tarde. Había os bailazos, de Viarí viña cantidad, e viña en casa facían a comida nos rañestres e despois o baile facían no Xangüí. Ali, a avión, como tocaba en Soutelo, pois viñanme a contratar ali moitas veces ali a... Chorovia na Moncarria, porque iso é un verbo que hai, teñen os canteiros aquí. Os canteiros tiñan un verbo. Porque cando iban para Lugo eles falaban para que nos entendera os jefes. O Chorovia na Moncarria quer dicir festa na montaña. Chorovia é festa. Na Moncarria, na montaña. A agua chaman lloreta, o viño morapio, cosas así, falaban entre eles e os jefes non nos entendían, como se falara en inglés. E temos un disco grabado. Ainda me deron, ainda hai pouco, unha placa aí en Lalín, por ser o cronista máis vello da cuadrilla.